Bravo, bravo. Cinema hoxe connosco. César, por favor, acompáñeme, si es tan amable. Muy buenas. ¿Qué tal? Muchas gracias. ¿Cómo estás, César? Muy bien. Déjame dejar esto por aquí. Que sí, bebe, porque tranquilo, que no hay presa ninguna, que tenemos toda la noche. Bueno, gracias, o que decía antes, por hacer este esfuerzo de xuntarvos y de vir aquí y de xuntarvos, no sé de qué manera, para hacer un disco. Creo que debe de ser de las únicas orquestas, no la única, que en este tiempo saca disco. Mira, falamos alguna vez de esto, creo que a xira de este año que dejamos atrás era o poder de actitud, ¿no? Creo que o momento xa non a nivel verbena, xa non a nivel festa, xa non a nivel televisión, a nivel Galicia, a nivel mundial, é o momento desa frase, o poder da actitude. É importante a actitude, e xa aproveitando que dís que é difícil recolectar, quero lle dar as gracias a todos os compañeros por vir, por facer o esforzo, porque hai algún que ven de Asturias, algún que ven, bueno, que casi por pouco non ven, pero iba a vir dende Zaragoza. O sea, a actitude é vir, así que gracias, pues, compañeros. Gracias, un aplauso forte. Moitísimas gracias. E como foi o disco? Xa estaba en mente o que? O disco, como sempre, hai un detalle, pois o detalle aí vai, bueno, é iso, non? É o disco da Cinema, 2020-2021. Que barbaridade. A ver que te parece o diseño, a ver que te parece todo por fora. Seguro que ven, de entrada, eles coidan moito. Xa o ven cos seus jerseis, cas súas sudadeiras, con este disco estupendo que vou escoitar xa de volta para Vigo. Iso ten que sonar na Radio Galega como sempre, que non falle. Pero non fallará. E se me olvido de alguén que mo recorde, porque máis que nunca temos que pôr a música da nosa xente. Me imagino que vai un pouquinho de todo, non? Aí vai de todo. O que vai é moito amor. O que vai aí, eu emociono-me moito porque... É moi complicado facer o que tes aí. É moi complicado facer todo o que está desfacendo, César. Xa enchas vaguas, pero... Aí... Perdón, No, por favor. Vou falar eu mentras te repos. Ver os vídeos, ver... as publicacións en Instagram, eu non teño Facebook, pero me imagino que serán, voume emocionar eu tamén, serán miles e miles e miles de seguidoras e seguidores que queren saber que seguides aí. A verdad que estamos, bueno, xa sabes que sempre publicamos de todo e intentamos innovar. Ademais, este ano é o que decías ti, creo que non hai orquesta en Galicia que sacara CD, é normal. Nos fixemos cada un dende a súa casa e as súas... cos seus medios sacamos un traballo dunha calidad impresionante. Cada unha súa casa grababa as súas pistas nos seus estudios, nos seus home studios. E despois a mí tocaba un pouco recolectar, non? Sí. E despois, pois, temos tamén de pianista esta noite, estaba aí José Portela, que é o que masterizou e fixo que eso sonara como un tren. E o disco, a xente empezou a mercalo pola nosa tenda online, que é orquestacinema.com, pero como tolos, sí. A verdad que foi, non sei como non nos volvemos tolos nos facéndolo, pero sí que nos deron unha alegría, porque xa non só a nivel físico, escoitan a nivel de redes sociais, en Spotify, en todas as plataformas digitais, sí que nada. Gracias a todos, como sempre, aquí estamos, Cinema, facendo o que podemos para que a nosa música siga soa. Sen dúbida alguna. Eu imagino que a estas alturas de liga ainda está todo por ver, por vir e por ver, non que vos, ti, teu irmão, olle, dille que veña algún día a cantarnos algo. Pois, Nocho, pareceme boa idea. Inda que ele está por trás xa da orquestra e non canta, polo menos de cara ao público, pero dille que un día faga unha estación e veña a bamboleo. Raúl, tens que vir, o sea, se cho pide Piñeiro, tens que vir. Claro. O sea, tens que vir, punto. Punto, Raúl. Ben, que a túa xente vai nos agradecer. Digo, está todo por vir e por ver, pero por si acaso, me imagino que na vosa mente está poder salir a facer algo no momento que se poida, non? Sí, nos, bueno, xa non só como marca Cinema, sino como productora, non? Un pouco, estamos a facer moitos proxectos para salir canto antes se poida. O sea, no momento no que se poida un pouco organizar, temos moitos
proxectos que se poden facer pois, ao aire libre, coa xente sentada, xa non só, como decía, no, porque hai que para bailar e tal, proxectos sin ser para musical, bailar, musical, exactamente, por exemplo, musical. Temos preparado varias cousiñas, xa non só como marca cinema, sino como artistas individualmente van a estar, por suposto, xente de cinema, e sí que temos moitas propostas, así que todos os que queirades facer un espectáculo, acorde ao que incluso a carta, podemos decir un espectáculo sí. A carta, que nos chamen porque vamos a facer. Pues veña, ese chamamento y a ponernos todos las pilas. Gracias de corazón. Gracias a ti, a todas y todos. Vale. Gracias, Galicia, como siempre. Gracias. Vamos ahora o nunca.